Mentres que en exercicios anteriores o Concello de Porto do Son destinou o Fondo de Compensación Ambiental a melloras na rede de abastecemento. Desta volta investiu preto de 80.000 euros na adquisición deste camión grúa. Este ano, falando con María, que é de obras, e tamén co Concelleiro de Medio Ambiente, pois facíanos falta un vehículo con grúa, pois para retirar enseres, para o tema de xardinería, para o tema de un pouco de obras, e, bueno, pois tomamos a decisión este ano de comprar este camión, que a verdad que non está dando moi bo resultado, é moi pequeniño, ademais funciona con gas e tamén con gasolina, e bueno, pois tamén o aforro enerxético tamén é algo que temos que ter en conta nestes momentos, non? Este vehículo mellorará as políticas de protección ambiental, posto que permitirá a recollida de residuos voluminosos evitando o seu depósito na vía pública. Teño que salientar que este Concello é un Concello exemplar á hora de facer actuacións en políticas de medio ambiente, como ben indicaba o alcalde. De verdad que están facendo tamén moito esforzo na retirada desos residuos, pero é verdade que ás veces, bueno, pois hai xente que aínda lle costa ir ata un punto limpio ou a facer unha simple chamada telefónica para que o Concello lle dé esa resposta, esa recollida desos enseres que, bueno, que van a desperdicio e os botan pois nalgúnas zonas do territorio. Por eso entenderon que ella tiña que ter un vehículo para poder facer esas labores desa recollida que lle agora mesmo pois está sendo moi útil e foi polo que eles optaron por esa opción. A delegada territorial lembrou que na comarca do Barbanza foron 10 concellos os que se beneficiaron do Fondo de Compensación Ambiental cun importe global de €500.000 que en toda a provincia da Coruña ascendeu a máis de 3 millóns.